A noite tradi regresará o 11 de xullo. Bailadela e as Sete Linguas actuarán nunha noite na que tamén estarán en Ribeira Unto Vello e de la Meseta. O Concello de Ribeira vivirá unha nova noite tradi o vindeiro 11 de xullo a partir das 10 da noite, actividade marcada na Fiestra da Cultura. A Praza da Porta do Sol será o escenario onde se desenvolva a terceira edición desta noite na que 4 grupos mesturarán a música tradicional cun toque moderno. Fixemos este ano unha colaboración interesante e a parte de Bailadela vai a participar tamén as pandareteiras da Asociación Francisco Lorenzo Mariño, as Sete Linguas, e tamén dúas agrupacións de renome que están fusionando música tradicional con música electrónica, como é unha galega e unha de Castela e León, Unto Vello e de la Meseta. Eu penso que van a facer as delicias de todo o mundo, porque é unha maneira de abordar a música tradicional, pero dándolle un toque moderno, un toque de música electrónica e que vai a gustar a todo o mundo. O presidente da Asociación Cultural Bailadela, Óscar Romero, agradeceu a colaboración do Concello e puxo en valor este tipo de actividades que manteñen viva a cultura e crean comunidade. A parte do grupo organizador Bailadela e do grupo As Sete Linguas da Asociación Francisco Lorenzo Mariño, queríamos apostar por grupos, neste caso de xente nova, que buscan chegar ao mesmo punto, pero con formas totalmente diferentes de facelo. Os directos dos dous grupos apuntan a música como encontro social, música dedicada ao baile e a tecer comunidade. O primeiro dos grupos de sobra conocido en Galicia é Unto Vello, un grupo que nace das recollidas, de música tradicional galego, un grupo de rapaces moi novos, están nos 20 e poucos, acaban de encher a Capitol con 800 entradas vendidas, tamén a Pousada en Boiro, e van a facer parada en Ribeira presentándose un novo disco Inmaterial. E de la Meseta, orixinarios de Valladolid son habituais en festivais de música electrónica, pero tamén tradicional. Porque encaixan nos dous, son tamén unha pasada. O que fan é misturar música electrónica e música urbana, con voces, percusións típicas do folclore da súa terra, de Valladolid. Acaban de sacar tamén disco fai moi pouco, que é Al baile por ver amores, e acaban de sacar tamén un EP que é un homenaje a Agapito Marazuela, que é un tradicionalista e un músico de Castela e León que fixo casi todas unha cantidad de recollidas tremendas na que todos os grupos de chavales que hoxe en día están facendo o neotradicional se poden basar. A Noite Tradi cumprirá a súa terceira edición na que se poderán coñecer e desfrutar diferentes formas de folclore. O primeiro grupo en actuar será o anfitrión. Estaremos cos cativos, seguirá unha pequena mostra do grupo xuvenil, esa para remate tamén unha pequena actuación do grupo de maiores acompañado polo grupo colaborador de sempre, Sete Linguas. Entonces, ao final, o que queremos presentar nesta terceira edición son 3 formas distintas de facer folclore, pero donde mostramos sempre o mesmo, non? Donde o orixen son as recollidas e cada un interpreta-o e desarrolla a súa maneira. Esperamos que vengáis todos que veñades todos a vernos o día 11 de xulio a esta noite tradi, donde veñen grupos pois bastante conocidos e nada, pois a disfrutar desta noite para tanto os cativos como os adultos, como os que teñan ganas de vir disfrutar un pouquiño. A música tradicional tomará o protagonismo en Ribeira o 11 de xullo na Praza da Porta do Sol a partir das 10 da noite.